A Conselleira de Industria, de Economía e Industria neste caso, por convidar a Axencia Turismo de Galicia, porque a verdad que este patrimonio industrial que ten a comarca de Valdeorras, Galicia, pois ten un gran potencial para desenvolver un tipo de turismo que é o turismo industrial. Nós estamos en conversas co clúster da Pizarra, hai certos proxectos que están xa aí no aire e probablemente poidamos desenvolver ao longo de un curto plazo pois algunhas alternativas para potenciar o turismo industrial alrededor do que supón todo o proceso de elaboración da pizarra, tendo en conta tamén a tradición mineira que ten nesta comarca, pois que se remonta a tempos moi antigos. Aí están as minas de Valborraz, que son as minas de Wolfram explotadas históricamente, e hai paraxes e labores alrededor da pizarra que sí que estamos seguros que teñen un gran potencial para un desenvolvemento do turismo industrial. Bueno, pues bo día, moitas grazas, agradecer en primeiro lugar á alcaldesa que nos reciba hoxe en Carballeda de Valdeorras e agradecer, por supuesto, o clúster e a todas as autoridades que nos acompañan hoxe. Importantísimo para a Xunta de Galicia todo o sector mineiro, o sector da pedra ornamental. Un dato que creo que amosa o potencial que ten a pedra en Galicia é que a metade das explotacións de pedra ornamental e a metade dos empregos vinculados a estas explotacións de toda España están en Galicia. Co cal temos que continuar impulsando nun momento onde ademais, desde o punto de vista industrial, non solamente ten importancia a industria da minería, a industria da pedra como tal, senón tamén o abastecemento de materiais e de minerais críticos.